A Xunta de Goberno local vende a adxudicar unha asistencia técnica á empresa Noroeste Local para a realización dunha nova inspección do imposto de actividades económicas, dando continuidade a unha actuación iniciada no ano 2013 e que ten repercutido dun xeito significativo e positivo nas arcas municipais. Noroeste desenvolverá o seu traballo durante 22 meses e a súa retribución irá en función do recadado. Se recaudaron 1.379.368,73 euros. Se recaudaron como consecuencia das inspeccións. Desde 2013. Desde 2013. Ben, iso foi o recaudado, pero ao mesmo tempo nos sube tamén o padrón anual. E o padrón anual nos subiu neste tempo, o sea, a día de hoxe, un 16% aproximadamente, ou que é o mismo. Pasou do entorno dos 2 millóns de euros a incrementarse en 318.000 euros máis. A Xunta de Goberno local tamén deu luz verde ás axudas das AMPAs de Pontevedra para proxectos concretos por un importe de máis de 24.000 euros. Ademais, o voceiro do Goberno local tamén anunciou que o Concello de Fampa asinará un convenio a 4 anos para a realización de actividades lúdicas no Nadal e no verán por un importe de 55.000 euros. Un convenio para a realización tanto das actividades de verán como das actividades do Nadal coa Federación de AMPAs. Entón, este convenio vai ser por 4 anos con posibles prórrogas anuais hasta tamén un máximo de 4. O importe son 55.000 euros. É dicir, en concreto, 45.000 euros polas de verán e 10.000 euros polas de Nadal. Unha Xunta de Goberno que tamén decidiu non renovar o contrato nin autorizar ningunha sucesión da empresa que leva a cafetería da Praza da Liberdade, un espazo que leva 3 anos sen aboar o canon ao Concello e que lles debe máis de 106.000 euros.